temos que talar menos árboles. Temos que usar máis o transporte público. E tamén as bicicletas. E non usar moito os nosos coches. Non debemos tirar lixo ao mar. E tampouco hai bosque. Non debemos utilizar pesticidas. Debemos utilizar a agricultura ecolóxica. Vamos a recordar as 3 R's. Reciclar, reutilizar e reducir. Hai que plantar